A traxectoria de Ecoplas Barbanza, con sede na Pobra, avala o carácter innovador desta firma especializada na elaboración de mallas de diversos usos, que dá servizo a máis de 2.000 clientes. A directora da Axencia Galega de Innovación achegouse ata a planta emprazada no lugar de Ouxo para coñecer de primeira man os procesos de produción da empresa, baseados nun desenvolvemento constante de políticas punteiras en I+D. Pois para nós é importante que nos dea esta oportunidade de poder comentar con ela e con todo o seu equipo pois o que estamos facendo desde Ecoplas, non? E a nivel de innovación, cales son as trabas nas que nos estamos atopando e tamén que puntos de mellora podemos ter as empresas galegas e tamén as empresas do Barbanza, daqui da Ría da Arousa. Patricia Argerei tivo ocasión, ademais de coñecer o plan de innovación para sistematizar todos os procesos internos de cara a mellorar a eficiencia e optimizar os recursos. Eu creo que é un exemplo de unha PEME galega moi conectada co ecosistema, con moitas inquietudes e que está neste momento pois desenvolvendo un plan de innovación para sistematizar todos os procesos en interno que lles van a levar pois a gañar eficiencia e a poder traballar pois mellor, dunha forma pois máis optimizando todos os procesos, mellorando a forma de organización interna, basándose na tecnoloxía e tratando de avanzar cara ao que é unha fábrica intelixente, unha fábrica conectada, flexible e que poida pois por si mesma desenvolver unha produción máis áxil e máis eficiente ao fin e ao cabo. Para o desenvolvemento deste plan, Ecoplas beneficiase dunha axuda do programa Innova PEME. Esta convocatoria, dirixida a pequenas e medianas empresas interesadas en mellorar os procesos de innovación, estará aberta ata o 20 de abril.